A árbore que non podía tocar o ceo. Nun gran monte vivía unha árbore moi nova chamada Ponte. Non era a máis alta nin a máis forte. As súas polas medraban tortas e algúns esquíos ríanse del porque non podía tocar o ceo como as demais. A ponte gustáballe medrar recta, o seu tronco era un pouco diferente. As demais árbores medraban rápido, pero ela precisaba máis tempo, máis luz e a veces enredábase nas súas propias polas, e os animais pensaban que era débil. Un día unha gran tormenta azotou o monte. O vento dobrou os troncos e arrancou as follas das árbores máis altas. Ponte, sen embargo, resistiu. As súas polas flexibles, tan criticadas, foron a súa maior fortaleza. Cando a treboada pasou, os animais que antes se burlaban descubriron algo sorprendente. Entre as polas tortas de Ponte floreceran pequenas flores luminosas de cores que nunca antes viran. Os paxaros comenzaron a facer niños alí, os insectos descansaban nos seus pétalos e moitos animais acercábanse só para ver aquela beleza única. Dende aquel día, o monte entendeu algo esencial. Cada árbore ten o seu xeito de medrar e incluso aquelas formas que parecen diferentes poden agochar unha forza e unha beleza extraordinaria. Co tempo todos entenderon que o monte non sería o mesmo sin ela. Párate un momento. Mira ao teu arredor. Cada persoa é unha árbore única. Cada persoa que ves ten unha historia diferente, un ritmo diferente, un talento distinto, unha forma única de sentir o mundo. Incluso cando non o vemos, incluso cando parece difícil, en cada persoa hai algo esperando florecer. E todas esas diferencias son as que fan grande a nosa escola, igual que o monte. Imagínate por un momento que todos fósemos iguais. O monte sería aburrido, a escola sería gris e o mundo sería pequeno. A nosa escola é un gran monte e vós todos, absolutamente todos, sodes parte esencial del. Grazas á diversidade aprendemos, medramos e volvémonos máis humanos. Grazas por formar parte deste monte maravilloso. Grazas por facer del un lugar onde cada árbore pode medrar libremente. 3 de decembro, Día Internacional das Persoas con Discapacidade. CPI Ponte Calella.